As rúas de Ribeira foron escenario da edición 18ª da Carreira Popular de Santa Uxía o pasado día 27 de setembro, organizada pola Concellería de Deportes do citado concello, que da mesma maneira formaría parte do terceiro circuito de carreiras populares da Deputación da Coruña sobre unha distancia homologada de 10 quilómetros. Tanto a homologación do circuito como os premios económicos que ían dende os 300 euros do primeiro clasificado ata os 90 do terceiro, sen lugar a dúbidas, contribuirían a que un importante número de atletas se deran cita ás 11 da mañá no malecón do Concello para tomar parte nesta importante carreira do calendario na que tomarían parte conxuntamente as categorías de júnior ata veterán. O primeiro atleta en chegar á liña de meta de maneira destacada logo de emplear un rexistro de 30 minutos e 26 segundos sería o atleta do Run by Pedro Nimo, Alejandro Fernández. Tras del entrarían Jorge Crespo do Club Atletismo Sar e Aka Sadawi do Run by Pedro Nimo. Na categoría femenina, Sandra Mosquera do Comesaña sería a primeira clasificada logo de invertir un crono de 36 minutos e 55 segundos. A segunda posición sería para Raquel Suárez do Río Ferrol, sendo o terceiro lugar para Anaís Rivas da Gimnástica de Pontevedra. Unha das atletas asiduas ao podium, Laura Domínguez, quixo darnos as súas impresións logo do remate da proba. Aí corrí en Ribeira, hace un día perfecto para correr, hay mucho ambiente, ya es el cuarto año que la corro consecutiva y siempre consigo ganar algo. Este año quedé segunda, pero el año pasado había quedado ya primera. Por categorías, triunfos para os promesas Javier Regueiro e Lucía Carbia, así como para os júnior Adrián Ferrón e Andrea Bábulo. Nos veteranos, triunfos nas distintas categorías para os atletas Jorge Crespo e Ana María Santos, José Manuel Fernández e Victoria Eugenia García, José Antonio Paz, Xosé Lois Otero Cepeda e Ana María Solla Fontán. Na seguinte carreira, a dos xuveniles, que se disputaría ás 12 horas sobre unha distancia de 2 quilómetros, cómodo triunfo para Borja Castro, que estaría acompañado na primeira posición do pódium pola atleta femenina do Clube Atletismo A Silva, Andrea Cancela. No que atinxe a categoría de cadete infantil, que daría comezo a continuación sobre un percorrido dun quilómetro e medio, triunfos para os cadetes Jorge Gonzalo e Iria Rivas, así como para Daniel Mato e Marta Vilas na categoría infantil. Sería precisamente Dani Mato quen compartiría con todos nós as súas impresións sobre esta carreira. Acabo de correr 1500 metros. Ayer también corrí en el dolmen de Dombate y quedé primero en mi categoría. Co desenvolvemento do resto de probas para os máis cativos, poría ser remate a esta edición ribeirense que tería o seu colofón ca entrega de premios aos distintos gañadores por categorías. Falaríamos precisamente ca gañadora absoluta Sandra Mosquera, que nos falaba así da carreira. Acabo de ganar los 10 kilómetros de Ribeira. Estaba un poco cansada porque ayer corrí la milla de Marín también. Salí con calma en la primera vuelta, pero en la segunda me encontré bien el circuito es muy llano, muy bonito y pude terminar contenta con la marca y con el resultado, así que me voy de Ribeira muy contenta. Alejandro Fernández tamén valoraba da seguinte maneira esta edición. Aquí estamos en Ribeira, un año más disputando su carrera de 10 kilómetros en un circuito muy llano, muy rápido, en el que he logrado hacerme con la victoria. Un placer estar en este pueblo, un año más disputando su carrera popular. Y bueno, pues espero en próximos años volver a esta maravillosa villa y poder intentar ganar otra vez la carrera. Un saludo a todos.